Non sei canto tempo queda. Eu tiño tres preguntas, agora está super... Queda un minuto. Queda un minuto, pois, nada... Escolle unha. Escolle unha. Eu xa prefiro nin preguntar para non comerlle tempo. Turbo preguntas, Destas de contestar cunha palabra. Sí, para contestar con unha frase. Vai ao grano. Sitios para comer en Palmeira ou Ribeira, rápido. Sitios para comer, claro, que eu ao ser vegetariano teño as opcións moi limitadas na miña propia vila. Entón, a comida da miña aboa, e estades todos convidados, que cociña de luxo e incluso platos vexetas. Vale, algún tipo de rivalidade histórica entre Ribeira e Palmeira? Evidente, quero decir, Claro, como dicía, somos a parroquia tradicionalmente independentista, concello en Palmeirín de que sexe de Madeira, é un dos cánticos de guerra. Entón, pois sí, ata que academos a lexítima emancipación. Vale, e algún lugar dentro da vila para que sexa especial para ti, para desconectar, cando igual che din que non te van a pagar nada por un artículo e queres mandar unha merda, a onde irías a desconectar? Eu baixo sempre a camiñar pola praia, evidentemente.